Hai uns días presentábase en Outes o Internatural 2022, un evento deportivo organizado conxuntamente polo Centro Deportivo Ludus e o Natural Sport, que se desenvolverá na localidade do 27 ao 30 deste mes de decembro. Ao longo das xornadas combinarase exhibición, competición e formación, coa presenza neste último apartado dos actuais seleccionadores franceses, Rosendo e Gulsán Alonso. En esta actividade virán dos entrenadores que agora mesmo están na selección francesa, como son Rosendo Alonso e Gulsán Alonso, que é a súa muller. A verdade é que isto vai ser aberta a todos os competidores de Galicia, a entrenadores. Eses serán os primeiros días da nosa actividade, no cal todos se adestrarán con el e se formarán con eles, tanto adestradores como competidores. Quixemos que estas xornadas foran para todos os deportistas de élite e de base, que é para nós moi importante. Non só pensamos naqueles deportistas que saen a niveis internacionais e nacionais, senón a base. Colaboran coa iniciativa tanto a Federación Galega de Taekwondo como tamén o propio Concello. Eu creo que estamos nun evento moi importante, con moitísima xente participante nel, porque si estamos a falar de hai sobre 700 participantes de deportistas, temos que contar que aquí, sobre todo, os días que se vai a ser competitivo, pois aparecerán en Outes pois o triple de personas. Evidentemente o apoiamos e colaboramos porque nos interesa, en primeiro lugar, promocionar todo o que ten que ver co deporte, e en segundo lugar tamén, pois atraer para o noso concello, neste caso para Outes, pois eventos desta calidade onde agardamos a moita xente, non? O último día está prevista a realización dunha gran festa infantil de Nadal, a que dende a organización animan a acudir a toda a veciñanza que o desexe, na que haberá hinchables para os máis pequenos, diversos obradoiros e incluso a visita dun paxe real.